O presidente empezou falando en termos abstractos da súa imaxe de Galicia e decía que Galicia era un balcón do Atlántico, non? Aí hai xa unha especie de lapsus freudianos. Se dice que Galicia é o balcón do Atlántico, como o dixo, pois o que está dando a entender unha visión de Galicia cara ao mar. Eso tamén acabou falando do litoral. É moi fácil ver que a atención do presidente do goberno e de todo o goberno da Xunta está volcada cara á costa, non? Balcón Atlántico, loita que costou, creo que dixo, sangre e sudor por as competencias do litoral. Falou, por exemplo, dos proxectos de autovías e non falou de ningunha do interior. Por exemplo, falou de diferentes autovías das zonas de costa e non nomeu para nada a intención de completar a autovía que una Celanova con Portugal, que é un proxecto do interior de Galicia, da provincia de Ourense, importantísimo para establecer relacións comerciais co noso país veciño de Portugal. Esa autovía non a nomeou, xa o lembrarei pola tarde. Entendemos que a intervención do presidente foi totalmente autocomplaciente, unha cuestión de autobombo, prácticamente unha campaña publicitaria, e, unha vez máis, constatamos a pouca atención consciente, polo menos, que lle fai a provincia de Ourense, cuya defensa é a razón de estar nós aquí.